tres pinceladas do que nosotros consideramos que é importante. Que non só se realicen traballos de protección do solo, hai que frear tamén a erosión e a restauración hidrolóxica e ter en conta a flora e a fauna dos montes queimados. Aquí, se queremos que este país non perda un valor que desde logo fora é moi valorado, temos que cuidalo. Pero se non o cuidamos e o que estamos estimulando é que a población se embelleza a pasos axigantados e incluso servicios básicos que estamos detectando en algunhas zonas do país, incluso temas de carácter sanitario, hospitalario incluso, que sobre todo en Ourense e Lugo, nosotros estamos tendo ali, eu son de Lugo, está habendo problemas tamén co tema sanitario. Eu, pola información pouca que podo ter, esta comarca tamén está perdendo servicios, todo está enraizado e